concello de Oleiros, na Coruña, é coñecido por ter unha enorme cantidade de casas impresionantes. Aquí non resulta difícil atopar propostas arquitectónicas de vanguarda que aportan ao seu contexto urbano e paisaxístico un toque de originalidade. Este é o caso da vivenda que visitaremos a continuación, deseñada polo arquitecto Lucas Díaz. Imagine a world without you. American girls, I'd like to be part of the... Hola, Lucas. Hola, bons días. Que tal estás? Moi ben. Contame, que iso que tes as túas costas? Isto é a porta principal da casa, está a porta do garaxe, que intentamos mimetizala coa fachada, no? Co acabado de zinc, que se queremos a podemos abrir. No, isto ten un motor dentro e pódese abrir. Que material é outro que hai a súa beira? Isto é microcemento. Microcemento? Un microcemento, sí, aplicado sobre unha pel de ladrillo. Non estás pasando un pouco de frío? Eu estou Un pouquinho congelado. frío, imos adentro. Veña, imos. No one can tell where your heart is. American girls. Entón, contame todo este frontal, esta lama enorme que temos aquí, que ven sendo un frontal combinación de moitísimas lamas, non? Por qué? Bueno, primeiro dá textura, no? Axuda a resolver moitos problemas que ten todo este espacio que vais a ver agora, no? Que ten portas, ten corredeiras, ten portas normales, que dan achadas baños. aí, claro. Claro, entón é a maneira de camuflar, no? Este espacio que tamén desde o exterior da casa se ve moito, no? Tamén agora, bueno, queríamos que fuese o protagonista un pouco del punto cálido de la casa, ¿no? A través de la vidriera que estáis viendo aquí, pues toda esta madera, sobre todo pola noite, ¿no? Pues colle ese efecto de calor, ¿no? A nosotros nos gusta a arquitectura moderna e contemporánea, pero as casas entendemos que tenen que ser para habitalas Abrigosas e tamén, cálidas, ¿no? A única parede que temos, ademais do cristal, son estas columnas negras. Sí, bueno, a estructura é inevitable nas casas, ¿no? Entonces, bueno, intentamos poñelas negras e a maneira de que pasen o máis desapercibido posible tamén. E que me dis deste chan? Bueno, é un chan de microcemento con un suelo radiante que eu creo que é unha cousa moi cálida e moi confortable, ¿no? Este concepto de ter os pés quentes para tener a cabeza fría, ¿no? Iso está ben. Cando entras na casa non sabes ben o que hai, pasas por delante da porta, pero chegas, por exemplo, ao dormitorio principal da casa, ¿no? E ao dormitorio tamén pretendíamos que pudiese gozar da vista da piscina, da sección e da Coruña lonxe, ¿no? É unha vivenda de un único dormitorio, realmente, ¿no? Entón non importa que as portas estén abertas e que tú podas gozar do espacio principal casi da casa e do xardín, que casi é a cousa máis importante da vivenda, ¿no? E logo aquí á dereita ten un vestidor Que ven tendo como pequenas áreas e corredores dentro. dentro. Áreas se trata con un pouquiño de madeira para darle calidez, pero bueno, sin máis. E deste lado, pues hai un baño, ¿no? Bueno, este baño ten o acabado en microcemento, ¿no? Esta maneira de ser moi sinxela, ¿no? É unha casa en ese sentido moi discreta e moi equilibrada nos acabados, ¿no? Sempre utilizamos os mismos tipos de madeiras, o mismo material. Non nos gusta mezclar moito materiales distintos, ¿no? I'd leave it all. My acres of land I've achieved. It may be hard for you to stop and believe, but for you, I'd leave it all. Oh, for you, I'd leave it all. Give me one good reason why I should never make a change. Baby, if you owe me, then all of this will go away. Este é o espacio principal da casa, ¿no? Cada chiminea aquí. Moi bonita, non é simplemente un elemento para dar calor, non? Sí, é un diseño clásico, ¿no? A nos gustan moito as pezas clásicas que son atemporales, ¿no? A cheminea, pois, pode xirarse, un diseño moi clásico, ¿no? A proteximos detrás con unha peza metálica. A televisión tamén intentamos minimizala, ¿no? O que queríamos era que desde o sofá estiveses disfrutando das vistas, pero a televisión nestas casas, pois, tamén un elemento inevitable. Entón, o que fixemos é pasar os cables por debaixo do forjado, ¿no?
poder tener unha tele que poda ser orientable, ¿no? Que se estás na zona de comedor, pois a podas ver, ou se estás na zona de estar, pois que tamén a podas ver. Claro, non me daba conta do tema dos cables, entón a tele é fixa, ten que estar aí. Sí, a tele sí, é fixa, se pode mover dentro do área de movimento da base. Ah, que interesante. Mesa de centro, alfombra, sofá, estas son cousas que decide o arquitecto? Sí, bueno, en esta casa tivemos moita suerte porque os doños da casa é unha xente que pensamos exactamente o mismo para todo. O importante é que a xente que habite a casa este feliz, non é unha cousa máis importante, non? Ooh, I do see do. Ooh, for you. Ooh, I do see do. Give me one good reason why I should never make a change. Baby, if you owe me, then all of this will go away. Bueno, esta é a cociña, ¿no? Forma parte do corazón da casa, ¿no? É como as casas tradicionais, ¿no? A cociña sempre onde estaba, onde se cociñaba todo, nunca mellor dito, ¿no? E neste diseño pues, se pode abrir, ¿no? Entonces, cando foi a inauguración da casa, pues, daba moi bon servicio, ¿no? Porque fixemos unha festa, estaba xente alrededor deste tal, pues, picando algo, bueno, pues, é como polivalente, ¿no? Cal é a función principal dese tabuleiro? Deste tabuleiro, bueno, pues yo creo que asiste ao comedor, ¿no? Ali hai un moble que chama a atención pola cor. Sí, bueno, este moble venía da outra casa, ¿no? Que falábamos con eles. Joder, algo habrá que levar da outra casa, algo habrá que levar da outra casa. E a verdade é que creo que foi o único que vino para aquí e tratamos de encontrar un hueco. Na traseira da cociña están casi todos os electrodomésticos, ¿no? Aquí hai unha neveira pequena para bebidas e para o viño, ¿no? Para deixar liberada... Para liberar a principal. A principal, exactamente. E logo tamén hai aquí un lavavaixelas, un horno de vapor, un microondas, bueno, e logo a zona de cociñar é sempre aquí, pues, intentando tamén disfrutar das vistas, ¿no? Para iso instalamos esta campana extractora, ¿no? No teito, que ten moitísima potencia, na verdad que é unha maravilla e non descarga nada para baixo, o sea que... Que ven sendo iso que tes aí na esquina? Eso tendríamos que preguntarlle a xente da casa. Creo que unha GoPro. Esta zona de comedor e logo tamén conecta con esta corredeira ca barbacoa, ¿no? Esta lámpada segue coa filosofía da campana extractora, que interfira ao mínimo entre a xente e as é unha tira de LED que ten moita luz, ¿no? Se fose de noite a podería desver, e logo, pois, leva aquí o cable de corriente o tensor, ¿no? Entón, é unha cousa moi finita, que o que pretendíamos sempre que liberase sempre as vistas, ¿no? O que tratamos de facer é unha terraza moi protexida, ¿no? Protexida ao vento, protexida da choiva, protexida da humidade, de todo. Entón ten 3 paredes, suelo e teito, e tamén este gran ventanal nos axuda a ver o bosque, ¿no? Que é unha pequena sorpresa con, bueno, que te encontras na casa con un vidrio aquí, ¿no? Unha chiminea que tamén o que fai é dar calor, ¿no? Para poder poner aquí un sofá, que agora de momento pues, non se ha puesto todavía, pero é a idea, tener aquí o comedor ca barbacoa e aí unha zona de estar no exterior, ¿no? Que é moi agradable. É todo por aí? Isto de aquí a barbacoa, bueno, a leñeira, un lavabo, unhas tomas de corrente, o sea, poder dar servicio aquí, aunque estás moi cerquiña da cociña, pois sin necesidade de entrar na casa, pois tener servicio aquí fora. Bueno, esta é a piscina da casa,
ten unha primeira plataforma que aquí le chamamos a plataforma do gin tonic, ¿no? Que como para estar no verán aí con un poquinho de auga polas pernas, e logo, bueno, é moi pequeniña, pero, bueno, dan para refrescarse en verano, está ben. Pero este auga así no inverno estará bastante fría, ¿no? Está climatizada. Aí sí? Sí. A fixemos con moi poquito fondo, moi pequeniña, para que sea fácil de climatizar. Entón, a través de unhas placas solares recuperamos en unos depósitos o auga quente e o sobrante o recirculamos na piscina, tamén co solo radiante da casa. E estas escaleiras integradas na terra? Sí, bueno, é como se se fose desfragmentando esta peza principal, ¿no? Bueno, é un recurso, ¿no? Para que todo forma parte dunha mesma lógica. E como fas para que queden tan estables? Bueno, son bancos de hormigón, son dados de hormigón, e logo con microcemento se lle deu para hacer un pouco a pel, pero realmente aquí lo que hai é un dado de hormigón. Entendemos que no exterior da casa, a igual que no interior, a madeira, a chimenea, a iluminación e todo isto dota unha casa moi moderna, de moita calidez, tamén no exterior todo o que é a xardinería e o que é o cuidado dos árboles, o que é a iluminación exterior, tamén lle dan esa calidez, ¿no? Moi importante o tema da integración tamén. Sí, a integración para nós é moi importante. En vivienda unifamiliar eu creo que tens dos responsabilidades, non? Unha é a responsabilidade colectiva, ¿no? Cando fas unha obra, non é só para quen habita esa casa, ¿no? Tes a responsabilidade colectiva de que os estás facendo. Entón, tratar a casa co entorno me parece fundamental, ¿no? Sea cual sea o entorno. Porque se todo o mundo contribuye a esta acción, conseguiremos un tratamento do paisaxe moito máis doado, ¿no? Moitas gracias. La casa, moi chula, Moitas gracias. Ata pronto, amigo, grazas.